vez por o gancho, ves porque el ancho está ahí para sacar fotos tan chiquitas. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Esta é a presentación dunha serie de datos que organizamos o Partido Comunista Pobo Galego e o Comité Galego Centenario da Revolución de Outubro para conmemorar ese proceso histórico tan fundamental como foi a Revolución de Outubro. O sea, a presentación, como podemos observar, pois primeiro quero decir que mañán hai outro acto, o sea, vai haber un acto de presentación por recital de poesía. Mañán ás 12 do mediodía no Centro Social da Revolta vai haber a primeira charla onde van a participar Bruno Carballo, xornalista portugués, Duarte Correa, responsable internacional da UPG, e Xosé Lois Romero Falque, sindicalista. Aquí Bruno Carballo e Xosé Lois. E o 12 de dezembro, seguinte sábado, vai haber outra palestra no Revolta, onde vai falar Iñaki Gil de San Vicente, marxista vasco, e Felipe Vintén, activista portugués. Hoxe a presentación, como podes observar, un acto bastante familiar. Creo que vou aquí un pouco a arriscar, creo que podo decir que tamén un pouco sintomático da época en que vivimos, non? É dicir, vivimos nunha época onde a conciencia de clase é bastante feble, onde a esquerda está bastante desmobilizada e onde a propia esquerda é incapaz de darlle importancia e sumarse con forza e poderío a actos tan importantes como este, non? Ou tamén como a esquerda é incapaz de unirse para facer un acto conxunto nun acto tan importante como este, porque hoxe mesmo, neste momento, hai outros dous actos de conmemoración da Revolución de Outubro en Redondela, Pontevedra, que personalmente saúdo que sea así, que se fagan máis actos, non? Pero que creo que tamén é unha mágoa que actos para conmemorar procesos tan importantes a veces se dividan demasiado e se contraprogramen ao final ocurrindo simultáneamente o mesmo día, a mesma hora. Unha reflexión que deixo aí, podo estar máis equivocado ou menos, unha vosa opinión, pero é a miña opinión. E agora vamos a empezar con as palabras de Xosé Collazo Castro, comunista histórico, dirigente do que vende a clandestinidade contra a dictadura franquista, traballando e progresando, e incansable no activismo social e político de todo tipo, e vai dar comezo cunhas palabras introducindo este acto. E despois irei presentando os diferentes poetas, camaradas que están aquí, que van a dictar poesía. Xosé Collazo, primeiro. Ben, moitas grazas, Toño, camarada, camarada xoven, como vedes, ten moito futuro, polo traballo que está facendo e ademais polas ideas claras que ten e que aplica na vida cotidiana. Moitas grazas pola túa presentación. Eu de comunista histórico teño pouco. Aquí hai comunistas históricos aquí neste momento importantes. Non vou a mencionar neste momento, non vou a mencionar, pero se hai comunistas históricas con moita máis trayectoria. Primeiro porque teñen máis anos e segundo porque tiveron máis o que tiveron que ter naquele momento, naquela altura. Non estamos todos ao mesmo nivel. Eso non ten, tampouco, tamén non ten maior importancia, se me permite o seu comentario, porque comunista é, o revolucionario é, combatente é aquel que está sempre, toda a súa vida, ata o final. Non é necesariamente aquel que dou moito no seu momento e de repente desapareceu, como vacacións, e entón agora digo, vemos na prensa destes días, que nosotros fuimos presos políticos e outros non lo son, outros, xa sabemos a quen se refira. Por certo, estamos facendo un acto nun día no que tamén hai un evento importante, era insoslayable para nós facelo, hai un evento tamén de lembranza de presos políticos neste momento. Todos os fins
todos os fins de mes, todos os vendres, os últimos vendres, últimas sextas feiras de cada mes, hai unha concentración de recordo dos presos políticos galegos. Si hai presos políticos no Estado español, hai presos políticos galegos, hai presos, e non solamente do independentismo, hai presos políticos comunistas galegos que levan moitísimos anos nas cadeas. Hai presos políticos en Cataluña e hai presos políticos en Euskadi, centos de presos políticos. Entón, hai que recordalo, por canto nós non podemos estar hoxe ali, como tratamos de facer cando podemos, non? Non estamos ali, mas mencionamos aquí, neste mesmo acto, en lembranza deses camaradas, pois que temos tamén o noso recordo emocionado para eles, non? E o noso compromiso de loita para sacarlos. Con independencia das posicións, que máis ou menos durante uns, son presos políticos. Ben, eu agradezo en primeiro lugar a Xaime e a Concha que nos deixaran este local. É o primeiro acto que temos aquí como partido, creo, ainda que temos participado nun acto en relación con este mesmo evento da Revolución de Outubro hai uns anos con outros compañeros, outras organizacións. Mas quero, ademais de agradecer, reconhecer a librería Andel polo seu traballo, un traballo absolutamente comprometido coa nación, coa lingua galega, coa nosa cultura común, galego-portuguesa tamén, porque é probablemente unha das librerías precursoras no libro galego, no libro portugués na Galiza. Se leva moitos anos, a pesar da xuventude deles. E ademais o reconhecimento por unha cuestión tamén que para min é importante. Xaime e Concha son portavoces desta librería, mas, claro, coñecémonos tamén de outras cousas, de outras andanzas. Entón, teñen identidade con isto que nos estamos defendendo, hoxe tamén. Teñen identidade, eu sei que teñen identidade, son camaradas. E ademais de ser camaradas tiveron un papel incluso na defensa de principios que a Unión Soviética antigua, que ao final que non recordamos emocionados e estamos dispostos a recuperar por lo menos todos aqueles que foron positivos, que foron moitísimos, foron a inmensa maioría. E esa é a primeira declaración de intencións que faco. 100 anos despois, ten que ser emocionante para calquera organización celebrar un acto deste. Nos vamos a facer 3. Vamos a facer un hoxe, como acaba de decir o camarada Toño. Mañá vamos a facer outro na revolta, onde vai a falar o camarada Bruno, onde vai a falar Xosé Luis Romero Parque, onde vai a falar Duarte Correa, que é responsable internacional do OPEGA. E o seguinte sábado, como dixo tamén, é Iñaki Cid de San Vicente, que é un marxista moi conhecido, xa non a nivel de Estado, sino moito máis alá, que acaba de chegar de Venezuela neste momento, tamén dun simposio importante. E con ele, pois, con Filipe Vintén, que é un camarada admiradísimo, igual que o Bruno, portugués, porque levamos moitos anos de traballo común, que vamos a facer xa, que traballo común, ele é un camarada moi conhecido no norte de Portugal, non vamos a mencionar a súa sigla nin a súa militancia política, porque o Partido Comunista Portugués, pois é, xa non tiña que decirlo, moi rígido nesas cousas, estamos en familia, non vai a sair daqui. Vai a ser así. Estades avisados, por tanto, vamos a seguir repartindo información para que moita máis xente asista a este acto. Ainda que eu me sinto abrumado, non? De verdade, porque a xente que eu vexo aquí non somos moitos, pero somos, como se di, ou son os que están nos, con esa transitoria que mencionei antes, non? Nos xa fixemos varios actos en homenaxe á Revolución de Outubro, con este debe ser o 7º que facemos. Recordo o primeiro que fixemos como organización a bordo dun barco soviético aquí en Vigo, extraordinario.
Pero bueno, recuerdo ese y después tenemos otros actos. Y algunos compartieron los camaradas portugueses. Alá y aquí. Ben, para nós, cando tivemos a opción de facer un acto na librería Andel, xa que tiñamos xa os outros previstos, pareceu-nos oportuno falar da cultura soviética, ou facer un recordo do que foi a cultura soviética como un instrumento revolucionario de primeira hora, fundamental, tan fundamental como outros que houve no percurso da historia da Unión Soviética, non? E sobre todo nos primeiros momentos. Houve verdadeiras heroicidades en todos os campos, verdadeiras conquistas, logros nos terrenos da economía, da enxeñería, en moitos aspectos, pero o tema cultural foi probablemente unha epopeia tan importante ou máis que as que acabamos de mencionar. Basta recordar, na Unión Soviética, a edición de libros disparouse de unha maneira brutal en moi poucos anos. En moi poucos anos. En moi poucas edicións se pasou a dúcias de miles de edicións a finais dos anos 20, que xa non digamos a posteriori. A Unión Soviética chegou a ter casi 2 millóns de científicos e investigadores. Casi que se sobrevive facilmente. Verdad? Tivo o primeiro ministro de Cultura da historia da humanidade, que é o Saiki. Sería bo, se alguén sabe, por aí, do outro ministro de Cultura do outro país, do outro réxime, que diga, pero creo que non houve o primeiro ministro de Cultura que houve na historia de un goberno un país que se estaba formando daquela, como a Unión Soviética, foi Lunacharsky. Non se chamaba ministro de Cultura, chamabase ministro de Instrucción Pública, pero era a mesma cousa. Claro, noutros países non hai, inda hoxe non hai ministros de Cultura. Estados Unidos non ten ministro de Cultura. Non ten conselleiros de Estado. Non ten, quer dizer, non ten, como se chama, departamento de... Como se chaman os ministerios en Estados Unidos? Non se chama ministerio. Si, secretarías de Estado. Non hai Secretaría de Estado de Cultura. En primeiro lugar, porque non interesa. É máis, sabedes, hai moi pouco, Estados Unidos retirouse da UNESCO. Estados Unidos e os seus amigos de Israel retirouse da UNESCO. Eso foi unha batalla constante que tiveron desde sempre contra a UNESCO, xa desde hai dúcias de anos. Non? E por fin lograron, saíron da UNESCO. Son, que se importa a esa cultura. Non se importa nada. A cultura, para eles, é unha opción persoal. Unha opción persoal, independente de cada persoa. Non é un deber das institucións. Cuidado. É moi importante isto. Forma parte do eido privado. Como se tes unha religión ou se tes non sei o que. A cultura é algo secundario, completamente secundario en Estados Unidos. Neste momento. E ademais vese desde o valor que xa sabemos, o valor do mercado, verdade? Da oferta da demanda. Iso é para eles a cultura. Non é o caso de ningún dos países socialistas que vimos no percurso da historia. Non é desde logo o caso da Unión Soviética, como mencionamos, nin o de ningún outro país socialista no mundo. Cando o vendo en Cuba, mesmo en Venezuela, que é un país que non é socialista, senón que está nun proceso que les chaman socialista, veremos. Pero que, evidentemente, todos esos procesos irán unha importancia incomensurable, enorme a cultura, porque a ten, realmente a ten. É un elemento de primeira man para poder transformar a sociedade. Non hai... probablemente outro eido na sociedade, a parte da instrucción, claro, do ensino, tan importante probablemente. Entón, perdón, que a vez se me vai o portugués, porque teño camaradas portugueses aquí.
quería decir esto, o noso compromiso é, pero o compromiso da cultura vai a selo cando por fin logremos o poder para os traballadores, o poder para a tesoreira, para todas as clases populares, porque mentras tanto non se pode falar de democracia, é imposible falar de democracia nun sistema capitalista, por moi ben que funcione, por moi ben que sintonicen, por moi ben que sincronicen as súas institucións, as que sean, non se pode falar de democracia cando hai unha masa enorme da poboación, a inmensa maioría, que está desplazada por cantos obreiros hai no Congreso dos Deputados español, cantos obreiros están hai no Parlamento Galego. Xa podemos eso, podemos elevarlo a calquera outro Parlamento do mundo, ¿verdad? E esa é unha cuestión fundamental. Cando hoxe se critica, se condena, se ataca a violencia racista, cando se menciona a violencia contra as mulleres, moi ben mencionada, hai que decir que existe unha violencia que está presente todos os días na vida dos seres humanos que habitamos nestas sociedades, que fai imposible falar de democracia e de liberdade, que é a violencia de clase. Non é posible estar falando dunha sociedade moderna, desenvolvida, para unha mente que teña un pouquinho de visión. Non é posible falar deso cando temos unha sociedade ainda dividida en clase. Non é ainda, é que temos máis división de clase neste momento. Os ricos son cada vez máis ricos, os pobres son cada vez máis pobres. E non falo só a nivel mundial, a nivel de países ricos, imperialistas, e a nivel de países pobres, empobrecidos, máis ben empobrecidos, non pobres, espoliados. E dos millóns e millóns de persoas que viven aí, a inmensa maioría da humanidade, falo das sociedades opulentas, das sociedades capitalistas desenvolvidas, en donde esa diferencia, que vos vou a decir, eso xa non vou aquí, ya tengo un público, maestro, non vou a insistir, esa diferencia de clase é nominiosa, é vergoñenta, para calquera conciencia un pouquinho avanzada, para calquera mentalidade un pouquinho honesta. É dicir, a cuestión de clase é un elemento esencial, é fundamental, sempre vinculada tamén a outra cuestión, a nación como entendemos nós, a nación, que é a nación, o noso povo traballador, non é a burguesa, non, é o noso povo traballador, verdade? Ben, nós como galegos, pois sabemos perfectamente o que falamos cando dicimos isto. Temos unha nación proletaria, o proletariado, as clases populares, os campesinos galegos, a súa inmensa maioría, somos que dotan este país desa aspiración que nos defendemos. Hai unha sintonía total entre a liberación nacional e a liberación social, a liberación de clases. Estou me alargando un poquinho, mas ese elemento tamén recordado é fundamental, é unha das aportacións máis xigantescas da Revolución Soviética tamén. A Unión Soviética garantiuse o direito de autodeterminación desde o primeiro momento. A propia Unión Soviética, cando se creou, foi co concurso en pé de igualdade das nacións existentes aí. Houve nacións da Unión Soviética que estiveron representadas na ONU até o final, sendo repúblicas soviéticas, estiveron representadas na ONU. Houve linguas que estaban prácticamente desaparecidas e que o propio Lenin encomendou: hai que recuperar esas linguas que están desaparecidas, esas culturas, as que só sabíamos as persoas cultas, digamos, as persoas máis ou menos cultivadas sabían desas culturas e desas linguas, pero o povo xa non as falaba, pues, ou moitas linguas, dúcias de linguas. Na Unión Soviética, na enorme extensión da Unión Soviética, o país máis grande do mundo, que foron recuperadas por obra da Revolución Rusa, por obra da Revolución Soviética.
Non quero terminar sin referirme a un aspecto que é importante. Mañá o 25 de novembro, un día mundial de loita das mulleres tamén, as mulleres traballadoras, ese problema mantense aí, a desigualdade tamén se manifesta aí de unha maneira fundamental, media humanidade está desposeída de moitas cousas, marxinada como clase e marxinada como ser humano. Dicir tamén que non somente foi ao campo da cultura, a primeira ministra, o primeiro ministerio da muller da condición feminina foi tamén da Unión Soviética. Foi, dicir, as dirigentes soviéticas sabían moi ben o que querían. Apostaron pola revolución soviética, pola revolución socialista, entregáronse ao final a esa causa e foron consecuentes tamén desde o nascente Estado soviético con eses principios. O dereito ao aborto, o dereito ao divorcio, foron por primeira vez reconhecidos na Unión Soviética. É outro dos elementos que temos que ter claros, non, porque senón nos vamos a creer casi todo o que nos contan. E xa non digamos todos os avances que en todos os campos se deron. A igualdade que se conseguiu entre xéneros e sexos na Unión Soviética foi algo nunca visto, non, en ninguna outra realidade. Temos o caso de Cuba, que tamén é moi parecido nese aspecto, non? Pero quería decirlo, mañán vai a ser ese día mundial contra a violencia de xénero, vale a pena recordarnos, pola tarde estaremos tamén esas movilizacións. Alarguéme demasiado, entón, vou a deixar de estenderme, e creo que o que máis pode aportar neste campo da cultura é que os nosos camaradas e as nosas camaradas poetas e os nosos poetas camaradas digan o que teñan preparado. Os que invitamos aquí, os poetas e os camaradas que convidamos aquí, é unha ausencia enorme, un pecado terrible para un cristiano, é o caso de Villaverde, que non convidamos, pero está aquí. E agradecemos-lhe profundamente a súa presenza. Pero os outros, os que xa tiñamos convidados, é precisamente por esa razón. Porque son camaradas, porque están identificados coa causa, e outros que non son poetas, pero que son obreiros, o metal, por exemplo, pero que son poetas tamén. Non? Entón, dito isto, remato, todos aqueles que queirades podes dicir que oportunamente considero. Vou presentando a cada poeta camarada, a quen presente, pois levántase, colócase a nosa esquerda, recita cara aos compañeiros. Entón, empezamos con Lucía Novas, poeta de renome galega, tamén profesora de lingua galega, compañera do Morraso de Bueu. Vale, pues vou ler un poema que fala de non conformarse co status quo, loitar polo que ti crees e non renderse na loita tamén. Achar a transparencia, o fulgor, o sedelvais, as mañás luminosas, as follas do eucalipto, a transgresión, as insuas extrañas, os froitos caídos sobre o tempo, as doas translúcidas, o áloe tremendo, a man delicada, os lombos sinuosos. E caen as uvas sobre o baño, rumor invisible, e sorden as palabras, os dédalos, as ilusións, os labirintos, e retómanse as fisterras, o furacán, as rotas das últimas bategadas da noite, as mensaxes eclécticas, os mitos desterrados, as angurias do medo, os sweet dreams, os círculos bizarros. E mesturado temor, a dozura absoluta, a delgadeza nas mans, as unllas espidas,
o balbordo penumbroso, o rumor das laranxas, o fío esquecido. E reinventar as fontes e recuperar as marxes, o prazer indelével, a dignidade certeira, a sombra entre as árbores, a reviravoltas extrañas, os pasaros sombrizos, a ponla que esgaza. E achase orgullo en cada recanto, e é posible erguerse sobre o vento, e absorber as correntes, e atravesar as marxes, esnaquizar as verbas e volvelas engarzar, e os lirios resplandecen sobre os corpos. E hai pegadas, farangullas perdidas, camiños afastados, e habitan ras onde remata o tempo, e sorden os eixos, nacen os illós, e recupera a pradeira, os cabalos míticos, as flores albases, a terra fecunda, a estrela tan nítida. E procuro o subterráneo, a periferia, as fisterras, os novelos de lá, os lagartos sobre as illas, o buraco do inferno, a nube enfiada, a turbadora semente, as crinas translúcidas, o unicornio místico, a utopía perdida. E adivinhas os Alpes, e achase o cel mentre os cascallos, abelorios de xeo, tartarugas lentísimas, torrentes de auga, caracóis sinuosos, diamond dogs. E non será sano, e transformaránse a rochas, e habitarei na transgresión, nas marxes, na transparencia. Grazas. Ahora, Luis Chapela, escritor, poeta, investigador da memoria, veciño noso de Moaña. É o lutador de toda a vida. É o lutador de toda a vida. Vos, eu non tiño nada preparado para este evento, pero rebuscando e tal. Antes de nada, queria dicirvos que eu comparto plenamente o que les dixeron, porque se vos fixades, nos consellos, hai un consellado de cultura que non vai a ningún evento. A ningún. É xer. E se é de nacionalista, e se é de esquerdas, ainda vai a algún. Pero os da dereita non van a ningún. Se é unha obra de teatro, van a un entierro. É normal. Pero a un acto de cultura non van a ningún. Entón, moitas veces pregúntome, como é posible que o día que chegan a gobernar na alcaldía salga un consellero de cultura se non ten un puta idea de nada, porque non está, né, no tema. Ben, dito isto, que é cría, eu rebuscando ali atopei unhas cousinhas que escribira xa fai tempo, e era un camarada que deu a vida por isto que os estamos aquí defendendo. E dixe así, Nelson Mandela: como un de tantos cidadáns do mundo, souben da existencia de Nelson Mandela cando xa tiña percorrido algúns camiños. Algo similar me aconteceu con Rosalía, con Celso Emilio, con Che e tantos outros. Quizáis estas personas sanasen con un fin especial, ou a súa vida que os vai levando por eses camiños tortuosos, como se os puxera a prova. Pero son capaces de levar a cabo case sempre as súas ideas. Mandela, máis de media vida na cadea por defender os seus ideais, a liberdade do seu povo, e non foron capaces de arrancarlle a súa dignidade, a súa loita, o seu compromiso por un país libre, onde todos e todas os irmáns, negros e blancos, blancos e negros, foran iguais. É evidente que xa non quedan, xa apenas nasen persoas especiais. Hoxe, os ideais son comprados. Como se di vulgarmente, os máis parvos fan relosos, os da dereita. Polo tanto, polo que non debemos de extrañarnos de todo isto o que está a pasar ao noso redor. Que pasa? A ilusión, a esperanza, para que surdan persoas íntegras, como Mandela,
e como tantos outros vexinhos e vexinhas de outros lugares do mundo, que todos temos na memoria, porque sí que os hai. Mandela será o facho que nos guíe polos camiños para que a loite sexa máis verdadeira e efectiva. Sempre, camaradas. Bueno, agora Xosé Vieira, por favor, capitán da Revolución de Abril, profesor de Economía da Universidade de Porto, e outro comunista, ativista histórico que... É a Universidade de Baleares. É a Universidade de Baleares, irmán portugués, por favor. Comunista. Ah, muchas gracias a todos. É compañero do Ateneo de Moraes. Hombre, a primeira coisa que quero dizer é que eu não sou poeta. Eu não sou nada. Sou somente um homem que esteve ligado por força e à força a uma guerra injusta, a uma guerra que foi feita contra os nossos irmãos, os irmãos que Luís falou, os nossos irmãos negros africanos. Eu fui mais um deles, um daqueles que esteve a lutar 7 anos, que eu estive 7 anos em Angola. Bom, por isso eu tentarei ler 2 poemas e pido desculpa porque são um pouco, um é mais pequeno, porque faz parte de um grupo de poesia de um grande poeta português, José Carlos Ari dos Santos, grande comunista, grande companheiro, infelizmente passado 37 vezes pela cadeia da PIDE. Quando aconteceu o 25 de Abril, ele escreveu um poema largo, mas extraordinário. Nessa altura, o Partido Comunista, como sentiu que era demasiadamente grande para se poder ler de golpe, fez uma síntese que a publicou. É o primeiro poema que eu vou ler. Mas antes disso, de ler, eu quero só chamar a atenção que o outro poema que eu vou ler, já foi falado o tema aqui, oi, perdemos o sentido da classe. Nós somos obreiros, todos, e nós temos perdido essa classe. E agora me perdoem que há aqui sindicalistas, e eu não posso deixar de referir que os sindicatos perderam os trabalhadores, perderam a classe trabalhadora. O poema segundo que eu vou ler é um poema de um escritor brasileiro, de um poeta brasileiro, que o publicou há 58 anos. E é, a um, segundo a minha opinião, ainda atual. Oi. Vou começar pelo José Carlos Ari dos Santos. Perdona. Tenho que tirar as gafas que já não vejo. As portas que Abril abriu. Era uma vez um país onde entre o mar e a guerra vivia o mais infeliz dos povos à beira-mar. Onde entre vinhas e sobredos, vales sucalcos e searas, serras a talhos veredas, lasírias e praias claras, um povo se debruçava como um vime de tristeza. Sobre um rio onde mirava a sua pobre pobreza. Era uma vez um país onde o pão era contado, onde quem tinha a raiz tinha o fruto arrecadado, onde quem tinha o dinheiro tinha o operário algemado, onde soava o ceifeiro. Esse ceifeiro que dormia com o gado, onde tossia o mineiro, em aljustrel ajustado, onde morria primeiro quem nascia desgraçado. Era uma vez um país de tal maneira explorado pelos consórcios fabris, pelo mando acumulado, pelas ideias nazis,
pelo dinheiro estragado, pelo dobrar do serviço, pelo trabalho amarrado. Até hoje já se diz que nos tempos do passado se chamava esse país Portugal. Ali nas vinhas e sobredos, valso cálculos e searas, serras, atalhos e veredas, lesírias e praias claras, vivia um povo tão pobre que partia para a guerra para encher quem estava podre de comer a sua terra. Um povo que era levado para Angola nos porões, um povo que era tratado como arma dos patrões, um povo que era obrigado a matar por suas manos, sem saber que um bom soldado jamais fere os seus irmãos. José Carlos Arinto dos Santos. Como podem ver, este poema é uma síntese. Este poema são algo como... é um livro inteiro de José Carlos Arinto dos Santos. Bem, o outro poema é um bocado mais duro, pero é perfeitamente atual. És o sentido de classe que temos que ter. E enquanto não tivermos esse sentido de classe, não vamos a banda nenhuma. Somos povos explorados. Somos explorados e escravos, que ainda é pior. E gostamos de ser escravos. E isso não pode continuar. Bom, este poema foi escrito em 1959 por Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes é mais conhecido por a Garota de Ipanema e por as 400 letras de música que ele tem. Era um excepcional poeta, sobretudo com aspectos sociais. É um homem que conseguiu retratar de uma forma fantástica, se me permitem dizer, a realidade do trabalhador. Bom, eu vou empeçar. O operário em construção. Era ele que erguia casas onde antes só havia chão. Como um pássaro sem asas, ele subia com as casas que lhe brotavam da mão. Mas tudo desconhecia de sua grande missão. Não sabia, por exemplo, que a casa de um homem é um templo sem religião, como tampouco sabia que a casa que ele fazia, sendo a sua liberdade, era a sua escravidão. De facto, não podia um operário em construção compreender porque um tijolo valia mais que um pão. Tijolos ele empilhava com passimento e esquadria, quando quanto ao pão ele o comia, mas fosse comer um tijolo não podia. E assim o operário lá ia com suor e com cimento, erguendo uma casa aqui adiante, um apartamento, um quartel e uma prisão. Prisão que sofria, não fosse eventualmente um operário em construção. Mas ele desconhecia esse fato extraordinário, que o operário faz a coisa e a coisa faz o operário. De forma que, certo dia, à mesa, ao cortar o pão, o operário foi tomado de uma súbita emoção, ao constatar, assombrado, que tudo aquilo que estava naquela mesa, garrafa, prato, facão, era ele que os fazia. Ele, um humilde operário, um operário em construção, olhou em torno. A janela, o vidro, a parede, a janela, a casa, a cidade, a nação, tudo, tudo o que existia, era ele quem o fazia. Ele, um humilde operário, um operário que sabia exercer a sua profissão. Há homens de pensamento, não sabereis quanto, nem nunca, aquele operário soube naquele momento. Naquela casa vazia, que ele mesmo levantara, um mundo novo nascia de que sequer suspeitava. O operário emocionado olhou a sua própria mão, a sua rude mão,
de operário em construção e, olhando bem para ela, teve uma segunda impressão de que não havia no mundo coisa que fosse mais bela do que a sua própria mão. Foi dentro da compreensão desse instante solitário que tal sua construção cresceu também o operário. Cresceu em alto e profundo, em largo e no coração. E como tudo que cresce, pois além do que sabia exercer a profissão, o operário adquiriu outra dimensão. A dimensão da poesia. E um fato novo se viu, a que todos admirava. O que o operário dizia, outro operário escutava. E foi assim que o operário do edifício em construção, que sempre dizia sim, aprendeu a notar e a dizer não. Notou que a sua marmita era o prato do patrão, que a sua cerveja preta era o uísque do patrão, era o terno do patrão o seu fato de zoarte, era o seu casebre onde morava era a mansão do patrão, que os seus dois pés andarilhos eram as rodas do patrão, que a dureza do seu dia era a noite do patrão, que a sua imensa fadiga era a amiga do patrão. E o operário disse não. E o operário fez forte na sua resolução. Como era de se esperar, as bocas da dilação começaram a dizer coisas aos ouvidos do patrão. Mas o patrão não queria nenhuma preocupação. Convençam-no do contrário, disse ele sobre o operário. E ao dizer isso, sorria. Dia seguinte, o operário, ao sair da construção, viu-se de súbito cercado dos homens da delação. A sua primeira agressão teve o seu rosto cuspido, teve o seu braço quebrado, mas quando foi perguntado, o operário disse não. Em vão sofrer o operário a sua primeira agressão, muitas outras seguirão, muitas outras seguirão. Porém, por imprescindível ao edifício em construção, o seu trabalho prosseguia. Perdão. Sentindo que a violência não dobrava o operário, um dia tentou o patrão dobrá-lo de modo vário. De sorte que o foi levando ao alto da construção. E num momento de tempo mostrou-lhe toda a região. E apontando o operário fez-lhe esta declaração: dar-te-ei todo este poder e a sua satisfação, porque a mim me foi entregue e dou a quem muito bem quiser. Dou-te tempo de lazer, dou-te tempo de mulher, portanto tudo o que vês será teu se me adorares. E ainda mais, se abandonares o que te faz dizer não. Disse, fitou o operário, que olhava e que refletia. Mas o que via o operário, o patrão nunca veria. O operário via as casas dentro das estruturas, via as coisas, objetos, produtos, manufaturas, via tudo o que fazia o lucro do seu patrão. E em cada coisa que via, misteriosamente, havia a marca da sua mão. Não! Loucura! Gritou o patrão. Não vês que eu te dou tudo? Mentira! Disse o operário. Não podes dar-me o que é meu. E um grande silêncio fez-se dentro do seu coração, um silêncio de martírios, um silêncio de prisão, um silêncio povoado de pedidos de perdão, um silêncio apavorado com o medo em solidão, um silêncio de torturas e de gritos de maldição, um silêncio de fraturas se arrastaram no chão. E o operário ouviu a voz de todos os seus irmãos, os seus irmãos que morreram por outros que viverão, uma esperança sincera cresceu dentro do seu coração, e dentro da tarde mansa agigantou-se a razão.
de um homem pobre e esquecido, razão porém fizera, em operário construído, um operário em construção. Muito obrigado. Vicente López de Pegá, comuneiro, activista. Obreiro do metal. Dirigente sindical. Tesoreiro de la... poeta. Tesoreiro de Francisco. Tesoreiro de Francisco. Tesoreiro de Francisco. Sí, señor. Canta los cartos. No sé de dónde sacaron esto de los poetas, la verdad. Se ha dicho, pero no me la perdono esto. Sabemos que... En fin, confiamos en ti, Dios. Bueno, vou ler algo que tiña por aquí, non sei, perdonade a miña falta destas cousas, porque escribir sobre algo, sobre isto, é bastante complicado e non é sincero, ¿no? Pero bueno, leren algo sobre unha certa rima e vos diremos. A ver, fai anos, fai moitos anos, alguén con barbas e cabelo longo dixo: unha fantasma percorre o mundo, fantasma do comunismo. Fai 100 anos que un pobo foi quen de materializar esas palabras e darlle forma ao fantasma, para que a humanidade dos que choran, dos que teñen penas, dos que non teñen alegrías, dos asoballados, dos explotados, dos vencidos, dos que creen, os que xa non, os incultos, os que non o son, os que morren a fame, os obreiros, tivesen a fortuna de poderse unir contra os explotadores, os caciques, os ignorantes, os vermes, os negreiros, os colonialistas, e ser un exemplo de que todo mundo, de que o mundo pode ter outro sentido. Humanidade dos silencios. Como nas soidades coitaba o cabreo de todos aqueles que teñen unha razón para ele. Na tristura de moitas noites, o clamor estoupa como fogo. E un no meu berro, que intentan outros apagar e deixar todo en silencio. Canto máis crecía a forza, máis crecían os desexos. Grande e amando os que querían convertir todo en silencio. Pero era un momento, unha soa voz estaba constituída por centros. Unha gran forza era impulsada por millóns deles. E romperse todos os silencios. O mundo enteiro alzouse e dixo o que lle pesaba no peito. As injusticias foron descubertas, e os culpables pagarían por ele, e a voz do povo escoitaríase para sempre como un gran pensamento. Todo humanamente bo sería salvado e espallado de novo. Días, semanas, meses, anos, custaríanos destruir o cadeiro. A loita será longa, pero o volcán estoupou, que se vayan preparando todos os necios, ricos, podres do mundo entero. O volcán estoupou, e co noso río de lava taparemos o que por un humano hace agora no mundo posto. Que forza do povo, que forza do povo agora que despertamos de tan longo e despreciable sono do silencio. Humanidade do silencio, despertade, ese é o único desexo. Ahora Sabrina Portela, militante do PCML. Non podemos decir nada máis, pero que le decimos aquí ahora no acto. Sí. Presentar el primer, bueno, pues lo has dicho todo.